Saúdos, estamos xa de volta. A ofrenda ao apóstolo que vían hai uns minutos é o acto institucional máis importante deste 25 de xullo, pero a xornada dá para moito máis, para moitos máis actos de carácter reivindicativo. Este ano hai novidades, porque a tradicional manifestación convocada polo BNG pois sumáronse outras dúas, as dos escindidos do bloque. O BNG mantivo o percorrido da súa manifestación dende a Alameda ata a Praza da Quintana. Pola súa banda, Compromiso por Galicia optou polo Parque de Bonaval e a Nova decidiu concentrarse na Praza de Mazarelos. Imos facer un percorrido por estas tres manifestacións. Como ven sendo habitual, o BNG tomou as rúas de Compostela neste 25 de xullo nunha manifestación que partiu pouco despois das 12 do mediodía da Alameda. Era a primeira marcha do Día da Patria despois da escisión do bloque, pero, din na organización, iso non se deixou sentir na afluencia. Segundo os seus datos, na manifestación participaron unhas 20.000 persoas chegadas de toda a comunidade. Os que máis se deixaron sentir, os mozos de Galiza Nova e os afectados polas preferentes de Nova Galicia Banco. A marcha estivo encabezada polo candidato do BNG á presidencia da Xunta, Francisco Jorquera, e polo voceiro nacional do bloque, Guillerme Vázquez, salientou que o 25 de xullo é o día para reivindicar a existencia de Galicia como nación e máis na actual situación económica. Pro líder nacionalista é o momento de defender os dereitos sociais e as liberdades democráticas. Con máis razón, no día de hoxe, onde logo o BNG reafirma o seu compromiso absoluto de defender os dereitos nacionais, os dereitos sociais e as liberdades democráticas. Xa no seu discurso na Praza da Quintana, o voceiro nacional do BNG foi moi crítico cas medidas que está a adoptar o PP fronte á crise económica. Guillerme Vázquez insistiu en que a maioría absoluta non lexitima para aplicar un programa non votado e por iso reclamou eleccións anticipadas. Na mesma liña pronunciaba o candidato do BNG á presidencia da Xunta, sen dúbida o máis aclamado da xornada. Francisco Jorquera fixo un chamamento á participación en política nestes tempos de recortes. Recortes que, dixo, o BNG freará cando chegue o goberno galego. O líder nacionalista foi moi duro co PP e co presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, o que tildou de político cobarde. É un político cobarde que agocha o seu fracaso total tras un inmenso muro de propaganda. E frente a cobardía de Feijóo, é a hora das políticas valentes. O BNG é unha forza valente. O BNG nunca se someteu aos dictados dos mercaderes. Estou total e absolutamente convencido de que todas e todos, cada un de vós, sodes os imprescindibles dos que falaba Bertolt Brecht. Antes de Francisco Jorquera, no acto do BNG tomaron a palabra unha mestra, unha traballadora da sanidade pública, unha labrega, un comerciante e un afectado polas preferentes, entre outros. Son, dixo a secretaria xeral de Galiza Nova, os verdadeiros afectados pola crise e polos recortes. Señores do Partido Popular, este é o verdadeiro retrato do seu goberno, o retrato dunha Galiza que padece, dunha Galiza que sufre a brutalidade da crise e os seus recortes, a mesma que tratan de agochar con propaganda masiva e que se censura todos os días. A manifestación do BNG tampouco faltou o voceiro nacionalista en Santiago. Rubén Cela incidiu en que hai máis motivos que nunca para termos un 25 de xullo reivindicativo. Que a crise non pode ser acuartada para seguir retrocedendo en dereitos do pobo, pero que tampouco pode ser unha coartada para retroceder no autogoberno de Galiza. Nós creemos que o pobo galego ten dereito a decidir libremente o seu futuro. Dende o BNG consideran que a manifestación doxe foi un gran acto de reafirmación despois das escisións tras a Asamblea de Amio. De aí o lema en bloque Podemos, o elixido pola formación para este 25 de xullo. Todo isto mentres Compromiso por Galicia celebraba o seu primeiro acto como formación política. Foi cunha ofrenda no Panteón de Galegos Ilustres e cun mitin o carón de San Domingos de Bonaval. Nel participaron representantes políticos doutras formacións de España como Coalición Canaria e Iniciativa per Cataluña e dirixentes do novo partido como Teresa Taboas ou o alcalde de Maceda, Xavier Oviedo. Foi o rexedor quen salientou que Compromiso por Galicia é o nacionalismo do futuro. Dende unha perspectiva de goberno municipal, abandonar unha formación e iniciarnos nun proxecto novo como é Compromiso por Galicia. Eu creo que para iso non fai falta valor.
Nós o que non tiñamos valor en ningún caso era para permanecer defendendo os intereses dos nosos veciños baixo unhas siglas nas que xa non creemos. Por iso aí decidimos dar o gran salto a este novo proxecto político. Amigas e amigos, benvidos, benvidas ao nacionalismo e galeguismo do futuro. A este primeiro acto do 25 de xullo de Compromiso por Galicia non faltou un dos líderes da formación, Xoán Bascuas. No seu discurso criticou a lei electoral que dixo favorece os grandes partidos e denunciou a medida anunciada por Alberto Núñez Feijóo de reducir o número de deputados da Cámara Galega. Segundo Bascuas, o PP, co 35 ou 40% dos votos, conseguiría o 60% da representación no Parlamento. Críticas nas que afondou Xan Paulo López, representante da Mocidade Nacionalista Galega. Señor Feijóo, no que lle compete, de que vale a austeridade? Onde están, señor Feijóo, as políticas activas de emprego para os mozos e mozas? Onde está, señor Feijóo, a renda básica de emancipación? Pregúntalle a Rajoy. Onde está, señor Feijóo? Onde está as bolsas de estudo? Quizás están para enchufar a compañeiros da Deputación Provincial de Ourense. Quizás están para pagarlles os banqueiros que deberían estar entre reixa. Ou quizás están investidos en cemento inútil. Case de xeito paralelo, a nova Irmandade Nacionalista tamén se estreaba como formación neste 25 de xullo. Despois das intervencións das bases xuvenis do partido, tomou a palabra Xosé Manuel Beiras. Fixo para reclamar a independencia de Galicia, tomando como exemplo o feito ata agora por partidos como Maiur. O veterano político asegurou que a nova nace para crear unha nova relación entre o pobo e a clase política. Veleiki a nova. Veleiki o movemento cidadán do común nacionalista e de esquerda que, como seu nome indica, nace para anovar a cultura política, para anovar as relacións entre a sociedade civil e a instancia política, para proxectar un proxecto político concebido, enxendrado no seo do pobo. Beiras amosouse moi crítico ca posibilidade de reducir os escaños no Parlamento ou entender que dese xeito o PP vulneraría os principios de rexímenes democráticos. E por iso que o líder de Anova fai un chamamento á base social para que loite e cree un frente común de esquerdas, unha loita na que Beiras quere ser a voz. Eu só podo asumir ser a vosa voz e non a miña propia. Eu só podo asumir ser o voso espello e non a miña imaxe. Ser un compañeiro na promoción dun liderado plural e colectivo. E ser unha man tendida ao relevo no novo ciclo político que está a comenzar. No acto que se celebrou na Praza de Mazarelos reuníronse caras coñecidas como o presidente da Real Academia Galega, Xosé Luís Méndez Ferrín, ou o alcalde de Teo, Martiño Noriega. Ofrenda nacional o apóstolo, manifestacións e tamén e sobre todo festa. E moita xente con ganas de festa. Xa ven as miñas costas que as rúas de Santiago estiveron hoxe ateigadas de composteláns e tamén de moitos turistas con ganas de pasalo ben. O bo tempo, o certo é que axudou e as terrazas estiveron a reventar. Imos a facer un percorrido polas imaxes desta xornada de festa en Compostela deste 25 de xullo.
e no Día do Apóstolo non pode faltar a tradicional feira de Amio. Estamos con Raúl, el foi tratante, pero agora ven só a mirar e a desfrutar un pouco da feira, non? Contábame, Raúl, que hai moitos anos que ven. Sí, hai como a máis de 50. Vostede de onde é? De Lugo, de Abadín. Ten moitos cabalos? No, tuven, agora non teño ningún. Pero segue vendo aquí, non supoño que haber amigos tamén. A única cousa que veño aquí é ver amigos, a ver os amigos e nada máis. A facer tratos agora xa non veño. Porque a cousa como está agora para facer tratos? Están a bo prezo, costo da crise? Que che vou dicir? Vai a gusto do consumidor. Uns dirán que moi ben e outros que regular e outros que mal. Por exemplo, un cabalo normal, canto pode costar aquí? Bueno, depende, hasta 2.000 euros e 3 algún e outros hasta 300. Estamos agora con Estefan, que é unha nova xeración de tratantes. Non vemos xente tan nova adicada a isto. Contanos cantos cabalos traes, levas moito tempo? Levo bastante tempo, sí, fai anos. Traigo nada, 2, e veño a comprar máis ben. E non sei como está o xénero este ano. Mal, hai pouco, véndese mal, o precio mal, todo mal, está a cousa complicada. Porque ti, que é o que buscas hoxe aquí? Pois máis ben cabalos de carne, cabalos para matar. É o que se está movendo hoxe en día, cabalos para pida nada, non está todo parado, o mercado está parado, non? Non sei, o teu traballo para a idade que tes non é moi normal, a xente non se adica a eso, supoño que ten que gustar ou... Sí, de sempre me gusta, empecé, de sempre levo nesto. Veño a dar unha volta na mula, porque é un deporte. Pero non a va vender ou... Bueno, se hai quen compre, pero é que isto está medio parado, non hai ventas. Pero o ambiente hai, a xente segue vindo. Non hai ventas como antes. Isto ahora... E vostede pensaba mercar algo ou só ven a... Se aparecera por aí un cambio ou eso, pois facía un cambio. Porque a feira de Amio hoxe non é só cabalos, tamén temos boa gastronomía daqui da terra. Antonio vai nos ensinar que é o que teñen hoxe aquí, contanos, Antonio. Bueno, pois temos empanadas, é o pan, que é típico daqui, e máis tartas, e algo de todo, e a bollería tamén. Porque vostedes de onde traen todos estes produtos? Nós vimos de órdenes. E veñen todos os anos? Todos os anos. E que tal, como ve o ambiente este ano? Bueno, hoxe vai algo floxo, pero ainda é cedo tamén. Tamén é certo que sempre se queixan e ao final acaban facendo un bo día, non? Sí, suele pasar iso. Non veña a mercar, veña a ver. Levo moitos anos a sin vir por aquí. Hoxe, cadroume de estar libre do traballo, e acerqueime a tomar o pulpo, que me encanta, e además a ver un pouco o ambiente que hai por aquí. Esta cousa ben, non? Aínda que hai crise, a xente sigue vindo. É fermoso, ademais. Sí, a crise... Témola un pouco dura, pero cada un sabe o que ten no seu bolsillo, sabes? E non se nota moito, de verdade que non se nota moito. E que é o que máis os gusta de vir aquí? Pois os cabalos. A ver, ver cabalos. E tamén hai moitas cousas, ves os xoguetes, estades vendo aquí cousas tamén... A ver, tedes euros ou que? Non, de momento non, pero ainda podemos vender algo e ter. Bueno, pois a ver se tedes sorte podedes comprar un xoguete ou un cabalo, que preferides? Un cabalo.
Pois son algunhas das imaxes que nos deixaban estas festas do Apóstolo, unhas festas que arrancaban o pasado venres co tradicional pregón dende os balcóns do Pazo de Raxoi. Desta vez o encargado de pronuncialo foi o adestrador do Obradoiro, e o certo é que Moncho Fernández non defraudou, imos lembralo. Boas noites, Compostela. Boas noites, Obradoiro. Ben achados con veciños, benvidos xentes de fora. Boas noites a todos. Amigos, como vos podería transmitir a honra que supón para min ser pregoeiro das festas de Compostela? A cidade onde tiven a sorte de vir nacer, a cidade máis fermosa do mundo. Como trasladarvos a emoción, a inquedanza, ese formiguillo que me reconcome os adentros ante semellante compromiso? Como atopar as palabras axeitadas, como estar á altura da ocasión? A verdade é que levo longo tempo desacougado, dándolle voltas ao asunto, cavilando, documentándome, na procura de colaboradores, pedindo consellos, tomando tilas e virándome tolo. E ao final decateime que o mellor vai ser deixarme de discursos e falarvos co corazón na man, emocionado. Dis que a emoción vai por barrios e eu son da Pontevedriña. Falarei logo co corazón desde o corazón desta Compostela pétrea, pois nada mellor que esta praza para vos poder ilustrar o que neste intre significa para min o Obradoiro. O Obradoiro é un clube de amigos do baloncesto que teño a honra de adestrar. E se estou hoxe aquí, falándovos, foi por ter conquerido un soño colectivo. Fixemos historia deportiva. Un logro... Gracias. Un logro que se fundamentou en valores de equipo, como o esforzo por superarnos, a loita contra a adversidade, a coraxe para superar o desánimo, o sacrificio por min e polos meus, a perseverancia para soster os nosos principios, a honestidade para dar feito o que un ten que facer, o compromiso cos que me alentan e apoian, a solidariedade para compartir con os que o necesitan, e sobre todo, a ilusión para cadar que os soños viren en realidade. Bueno, cabila que te cabila, din en pensar que esos mesmos valores trascendían máis alá do que eu consideraba deportivo. Pois todos eses peregrinos, romeiros, camiñantes, turistas de a pé ou de a cabalo, sentiña de todo credo e condición que a esta praza chegan facendo o camiño, non se aferran a eses mesmos principios para poder chegar á súa meta, a derradeira etapa, aquela que os conduce ao Obradoiro. E tamén me decatei que esos valores trascendían o tempo, pois esforzo, ilusión e saber tamén escorregaban polas mans dos primeiros canteiros que fixeron desta praza o seu taller, o seu Obradoiro, e coa súa perseverancia e compromiso foron paseniño transformando a pedra en arte. E reparade que algunhas desas pedras levan máis de 900 anos oindo chover en Compostela. Hai tempo, un periodista, un amigo, tivo a ben poñerme o alcume de O Alquimista. Non sei se serei merecedor dese título, porque para min a alquimia do xogo prodúcese cando os xogadores poñen eses valores persoais ao servicio do equipo. E créedeme
o millor do meu traballo consiste en tentar que así sexa. Pero a verdadeira alquimia reside na capacidade de todos nós para levar esos principios como bandeira ao longo da nosa vida. Ao longo dunha tempada, ao longo do camiño ou ao longo dos séculos, como decimos nós, hai que facer obra. É dicir que o segredo desa fórmula química é compromiso na vida e esforzo no traballo. Hai que tentar ser honesto, primeiro consigo mesmo e logo cos demais. Como din no meu país, un home de ben. E como de ben nacidos e ser agradecidos, non podo deixar de agradecer ao señor alcalde e á Corporación Municipal en pleno por terme concedido o privilexio e a fachenda de representar esta noite a un equipo de xente que tentamos traballar día a día, aplicando esos valores nas nosas vidas. Gracias pola súa confianza. Gracias tamén ao Club Amigos do Baloncesto Obradoiro, a todos os veciños e obradoiristas que estades aquí. Os que enchedes pabellón cada partido. Gracias por deitares os vosos soños a orillas del Sar, como fixera Rosalía. Gracias polo voso alento. Gracias aos meus amigos por estar sempre incondicionais. Gracias. Gracias a meu pai que non está, a miña nai, as miñas irmáns que me aturaron en derentar onde caetivo. Gracias polo vosso exemplo. A miña muller, aquel, que me segue a aturar de vello. Gracias porque sen ela nada desto tería pasado. E os nosos fillos, Guilla e Lola, gracias porque sen eles nada disto tería futuro. Pero bueno, non me sacaron este balcón para cantarvos as orellas cos meus contos, nen vos estades aquí para escoitalos. Esta noite cadramos todos no Obradoiro para dar comenzo ás festas da nosa cidade. Serei breve. Veciños, forasteiros, sentiña de canto recuncho hai no mundo. Obradoiro, Compostela, en nome do Concello, benvidos ás festas do Apóstolo. Gracias. Disfrutade, que agora é tempo de trole de parranda, de verbena foliada, de pulpo na Alameda, de carallada. Disfrutade do meigallo en Compostela en festas, escoitado o feitizo das súas pedras, respirade a ledicia das súas rúas. E logo, camiñante, de noite, pasear reverente polas súas prazas, silencioso, paseniño, oindo o eco dos teus pasos, soando cun andar miudiño.
E aínda nos queda por lembrar a imaxe que todos temos máis asociada ao apóstolo, a imaxe dos fogos. Ímolos ver á volta da publicidade.